Xiana nacera nunha familia humilde e traballadora, na que aprendiu os valores que rexían a súa vida. Comezou a colaborar coa Resistencia por estas conviccións e, aínda que había cousas que non lle agradaban, seguiu por teima propia, por non deixar algo que comezara, porque había posibilidade real de cambio, aínda que a vise moi remota. Entrou na órbita dos de Torroal por parte de Froilán e seguiu dentro cando el tomou outro camiño. Sentía certo respecto por eles, pensaba que actuaban de corazón e o que outros consideraban excesivo interese, ela entendíao como un sistema de protección. Entendía que non se podía deixar entrar a calquera. O prezo da exclusividade servía de criba para os oportunistas e afeccionados. De querer axudar, había que estar disposta a comprometerse tal como estaba ela. A súa colaboración non lle restaba moito tempo da súa vida habitual. Quizais iso era o que máis lle gustaba. Algunha viaxe que outra á vila, algunha reunión no pobo e, en raras ocasións, entrar na cidade. Isto era o que menos lle gustaba. A xente da cidade era noxenta. Loitaba por ela porque cría que todo o mundo debía ser libre, non porque os considerase dignos de selo. Da Resistencia poucos coñecía e tampouco lle merecían máis estima. Ao contrario, aínda se fiaba menos deles. Non os vía claros. Non cho pediríamos se tivésemos a alguén máis para ir, dixo Torroal. Os outros estanlle dando moita cancha, engadiu o vello. É un rapaz, pero ten demasiados fumes, ti podes centralo. Non son a nai de ninguén, deberíades escollelos mellor, dixo Siena. Foron os outros, xa o sabes, excusou Torroal. Os outros ou vós, dá igual, o perigo é o mesmo. E mentras non o entendades, non facemos nada, rifou Siena. Xa, Torroal. Siena tiña un carácter forte, ningún sentido da autoridade e desvergoña dabondo para dicir o que fose a quen fose. Era consciente, por iso limitaba os seus encontros ca xente sensible. Gustáballe máis baixar os fumes que adular. E claro, a xente sensible gustáballe máis un cumprido que unha bronca. No seu traballo revisaba cada artigo até ter a certeza de que era neutro, obxectivo, real, veraz e sinceiro. Como procuraba ela ser. Tiña esa habilidade, posicionarse e seguir sendo neutral. Entendiu o distanciamento de Froilán dos de Torroal sen deixar nin a un nin a outros. Foi el quen non comprendiu que podía querelo e aínda así pensar por si mesma. Non, Siena, ou estás con eles ou conmigo, decídeo xa. Plantoulle a modo de ultimátum. Como me podes plantexar semellante tontería? Pensei que estábamos namorados, dixo sen entender. Como estar namorado de alguén en quen non confías? Preguntou Froilán. E preguntoullo intentando averiguar como podía dicir ela que o quería e non seguilo cegamente. Inutilmente, porque ela entendiu que era Froilán quen non se fiaba dela, e con toda a dor do corazón borrouno da súa vida. Doíulle, claro que lle doíu. Pensaba que estaban preparados para ter fillos, dous, quizais. Despertou con angustia durante un tempo. Erguíase ca esperanza de que ela acordase e se decatara de que el tampouco podía vivir sen ela. Pero nunca pasou. O tempo e un destino de 3 meses nunha guerra desas que nunca rematan nun país exótico fixéronlle entender que a vida era demasiado bonita para malgastala esperando a alguén que non ía volver. Era imposible non verse. O primeiro encontro foi duro, para ela polo menos. Tratou de ver na súa cara un resquicio do que tiveran, pero el miraba como se non a coñecese. Faláballe polo nome, pero mantiña unha frialdade cruel e inexplicable ao seu ver. Co tempo agradeciuno, non o odiaba, superárao. Podía enfrontarse a el sen querelo nin odialo, sen a necesidade de ignoralo. Agradeciuno máis cando se volviu ilusionar. Está ben, vou, pero vou á miña maneira. Se vos gusta, perfecto, se non, ide vos. Deixou claro Siena. Por nós perfecto, polos outros xa sabes, dixo Torroal. Os outros poñédelle as cousas claras tamén, que non o teña que facer eu, insistiu Siena. O vello asentiu coa cabeza mentras botaba unha cántara de viño no pipote. Por mal que se levasen, era mellor abrirse a unha conversa que crear un conflicto máis.